Os problemas de filtracións e humidades que dende hai anos padecen as instalacións do complexo deportivo da Cachada parece que terán definitivamente unha solución. O Executivo local anunciou que ten previsto acometer a súa reforma, cun proxecto que será levado a pleno mañá xoves para a súa aprobación, cun investimento de máis de 172.000 euros, que irá con cargo remanente de tesourería. Este xoves levamos esa proposta para que as demás forzas políticas apoyen este tipo de obras e con eso damos por finalizada o arranxo máis grande desta instalación para o disfrute dos boirenses. E esperemos que ao rematar este verán pois se poda xa utilizar o que é piscina municipal e co arranxo do Teitume pois poñamos fin a problemática da entrada de agua que entraba no pabellón, non? Pois sustituir a caverna existente, unha coberta plana, pois por outra dúas augas con un tipo de inclinación que permita precisamente erradicar totalmente o problema de humidades que estaban nese pabellón municipal. Acompañados do arquitecto municipal Emilio Piña, o alcalde e edil de Deportes supervisaron tamén o estado de execución das obras de renovación dos vestiarios e baños do complexo deportivo que se están a acometer actualmente. Unha actuación cun importe de 276.000 euros e que comprende a renovación dos vestiarios de todo o complexo. Ahora con este período de bo tempo, de tempo seco, xa poden volver a coller ritmo, xa que era un tema fundamental para o revestimento, que un revestimento vinílico con unha fijación epoxi, e que a humedade relativa das paredes e do chan fora baixa. Con unha piscina, pois, técnicamente é un tema complexo, porque non se quiso parar a actividade deportiva, pois unha piscina que son 500.000 de metros cúbicos de agua, pois aporta moita humedade ao conxunto. Nos últimos anos o Concello leva investidos máis de 450.000 euros nesta instalación para realizar unha renovación integral do complexo, que se atopaba nun estado de abandono importante, ou non reunir as condicións axeitadas de seguridade e hixiene para a práctica deportiva.